En episodios anteriores desta serie titulada Galicia tras a caída do Imperio Romano do Occidente, vimos que hai topónimos galegos moi semellantes a topónimos escoceses de orixe gaélica, picta e pictogaélica. Tamén vimos que a maioría destes topónimos galegos están localizados no norte e nordés de Galicia, na zona onde se atopa a sé mindoniense e onde se cree que estivo a sé britoniense. Isto non debería sorprender a ninguén, xa que a presenza dunha igrexa britoniense en Galicia parece estar plenamente documentada nas actas de varios concilios que tiveron lugar en Braga, Lugo e Toledo durante o século VI como mínimo. É razoable pensar que, igual que se conservaron topónimos de orixe latina da época dos romanos, tamén se puideron conservar topónimos de orixe celto-britónica. Tampouco debería extrañar que todos estes topónimos estean hoxe totalmente adaptados á lingua romance galega, nin que ao longo dos séculos aparecesen nalgúns documentos con formas diferentes, sempre dependendo da lingua escrita empregada en cada época. Teñamos presente que a evolución da lingua escrita posterior á caída do Imperio Romano do Occidente, sempre diversas formas de latín, está bastante ben documentada en todo o noroeste peninsular, non así a lingua que falaba a xente non alfabetizada, que moi posiblemente fose unha altísima porcentaxe da poboación ata épocas relativamente recentes. No episodio anterior, Maelog parte 1, vimos que o nome do bispo britoniense Maelog é moi semellante ao dun santo galese bretón, Maelog, e ao dun bispo e santo picto irlandés coñecido polo seu traballo de cristianización da zona picta de Escocia durante o século VI, Moloch. A presenza de topónimos de probable orixe picto-gaélica en Galicia suxire a posibilidade de que gaeles e pictos se establecesen no noroeste peninsular nunha época aínda sen determinar. Por que resulta tan polémico para algúns que en Galicia houbese povos celtas e que se falasen linguas celtas despois da caída do Imperio Romano de Occidente? Que pode cambiar o feito de que os galegos teñamos ascendencia ibera, romana, xermánica ou celta? Que ocorreu no noroeste da Península Ibérica desde a caída do Imperio Romano do Occidente ata o Renacemento? E máis concretamente, que povos conviviron no noroeste peninsular durante a Alta Idade Media? Aínda non se sabe con exactitude onde estaba situada a sé britoniense galega, e segundo moitos autores tratábase dunha diocese de tipo persoal, étnica, presidida por un bispo monxe e con carácter local indeterminado en Galicia e en Asturias. Nas actas do Concilio de Lugo, ao referirse ás outras dioceses de Galicia, asígnanselle territorios determinados a cada unha delas. A sé britoniense non se lle asigna territorio ningún, agás o xenérico de Galicia e Asturias. Debido á imposibilidade de localizar esta sé, ímonos deter no lugar no que sabemos que estaba e aínda está a sé mindoniense, en San Martiño de Mondoñedo, no concello de Foz, aonde foi trasladada a sé britoniense no século IX e onde exerceron como bispos San Rosende e San Gonzalo, entre outros. A nosa intención é comparar Mindunietum, o topónimo orixinal que aparece na documentación medieval, e mailo topónimo Foz, con topónimos pictogaélicos da zona escocesa coñecida como Firth of Forth, que traducido significa fiorde ou esteiro de Forth. Lembremos que no episodio anterior comparamos topónimos galegos Inverness, Abadín, Muras, Lornés, Lornís e Viveiro con topónimos pictogaélicos moi semellantes, Inverness, Aberdeen, Moray, Loch Ness, Lochnish e Fieva. Comezamos. A zona coñecida como Firth of Forth, fiorde de Forth en galego, é unha ría situada na zona tradicionalmente picta de Escocia. Aquí, no interior do fiorde ou esteiro do río Forth, encóntrase a capital actual de Escocia, Edimburgo. En gaélico, Edimburgo dise Dunayton. Dun significa castro ou fortaleza, e é moi probable que Edin, a raíz do nome da cidade, sexa de orixe britónica. Nun poema épico galés noméase Dunayton en referencia a un castro. Nas linguas britónicas,
Tin significa castro, o mesmo que Dun en gaélico. Sábese que en algún momento anterior ao século VII, os Gotodin, posibles descendentes dos Botadini que atoparon os romanos cando chegaron á zona a finais do século I, construíron o castro de Dinaitin ou Dinetin, mencionado na crónica picta do século X como Oppidum Eden. Así sabemos que este castro primitivo foi construído por unha tribo celto-britónica nunha época indeterminada entre o século I e o século VII despois de Cristo. En Galicia, Mindunietum, o Mondoñedo orixinal, hoxe San Martiño de Mondoñedo, está situado no interior do esteiro de Foz. Unha das cousas que debemos sopesar é a posibilidade de que Mindunietum fose un topónimo composto, xa que ao anglecanizar ou romanizar topónimos como Inverness, por exemplo, dúas palabras pasan a ser unha, Inverness ou Inverness, algo moi común en zonas nas que se impón unha lingua allea sobre a vernácula. Supoñendo que min, a primeira sílaba de Mindunietum, fose un prefixo cun significado concreto, quedaríanos Dunietum. Comparemos Duneiten con Dunietum. É evidente que as formas fonéticas son moi parecidas. Partindo destas coincidencias e sabendo que Duneiten é o nome pictogaélico de Edimburgo, imos analizar min, o posible prefixo engadido a Duneiten, segundo a nosa hipótese. En gaélico, o sufixo min significa pequeno, de aí palabras como minclach, que significa grava e pedra pequena, ou miñasc, que significa cría de peixe e peixe pequeno. Así, como vemos, o posible prefixo min de Mindunietum convértese nun prefixo moi real co significado de pequeno. E que ocorre se lle engadimos o sufixo gaélico min ao topónimo pictogaélico Duneiten? Ocorre que obtemos un novo topónimo, Minduneiten, co significado de pequeno Duneiten ou pequeno Edimburgo, e cunha forma fonética moi similar á de Mindunietum, o topónimo medieval orixinal. Minduneiten, Mindunietum. Non esquezamos que o Duneiten orixinal estaba no interior do fiorde de Foz, a certa distancia da beira-mar, e que Mindunietum se encontraba no interior do esteiro ou ría de Foz, a certa distancia da beira-mar. Poden ser simples coincidencias? Trátase de caprichos do azar? Se en Galicia non houbo celtas, como se ven dicindo desde aí unhas décadas, como é posible que palabras latinas, dos romanos, ou palabras xermánicas, dos godos e dos suevos, se deformasen de tal maneira que acabasen sendo casi iguais que algúns topónimos escoceses de orixe pictogaélica? Que relación hai entre o topónimo galego Foz e o topónimo escocés Forth? A palabra fjord chegou ao gaélico escocés como préstamo da palabra fjordr, que significa fiorde en nórdico antigo. Esta palabra nórdica foi anglicanizada como Firth e xerou diversos topónimos en Escocia. Moitos autores opinan que o topónimo Forth tamén é unha anglicanización desta palabra nórdica. A diferenza entre Firth e Forth é semellante á que observamos entre Foz e Faz, a primeira parte do topónimo galego Fazouro, xa que se dá por sentado que Faz é unha deformación de Foz e que Fazouro significa desembocadura ou esteiro do río Ouro. Así, Firth, Forth, Foz e Faz poderían ser adaptacións da palabra nórdica fjordr. O feito de que falemos dun fiorde non quere dicir que na costa do esteiro haxa montañas ou acantilados altos como nalgúns fiordes escandinavos. Coñécese como fiorde simplemente porque foi formado polo glaciar de Forth durante a última glaciación. Non deixa de ser curioso que a palabra Foz, que en galego e en portugués significa desembocadura, non teña ese mesmo significado en ningunha outra lingua romance, nin siquiera en asturiano, xa que en bable Foz significa terreo fondo e moi cerrado que hai entre montes, e tamén é o nome dun apeiro que en galego se coñece como Fouth
Fouza ou Fouce. Estas formas, co ditongo ou, son máis propios do galego que a forma Foz. Tamén é curioso que o 90% dos topónimos galegos que conteñen a palabra Foz, como a Foz, por exemplo, estean no interior, sendo máis abundantes na provincia de Ourense, a única provincia galega que non linda co mar. Foz é o nome dunha vila e dun concello galegos situados na Mariña Lucense, na desembocadura do río Masma, que forma ali un esteiro que lle dá nome á vila. Dentro do concello, a uns 2 km da vila, atópase o que hoxe é a Basílica de San Martiño de Mondoñedo, o antigo Mindunietum, que algúns consideran a catedral máis antiga do suroeste de Europa. Pero o que realmente nos interesa é ese capricho do destino que fixo que Dunedin estivese no interior do esteiro de Forth e que Mindunietum estivese no interior do esteiro de Foz. Na Idade Media, o río Masma era coñecido como Masoma ou Másoma, unha forma fonética que trae a memoria o nome do mosteiro de Máximo, o Monasterium Maximi dos celtas britanos que se asentaron na Bretoña galega. O río Masma vai desde Mondoñedo actual ao Mindunietum antigo, en Foz. En Escocia, Forth aplicábase soamente ao treito inferior do río Awendu, ao esteiro, igual que Foz está no treito inferior do río Masma. Másoma, Masma, Máximo, Firth, Forth, Foz, Dunedin, Mindunietum, Minduniense, Mondoñedo, Moloch, Maelog. Sigamos comparando topónimos galegos con topónimos escoceses. Montrose é a anglicanización do topónimo gaélico Monroish ou Monoroish, que significa páramo ou breixeira a carón da fraga. A vila de Montrose está situada ao sur da zona picta de Escocia, na que se encontran Aberdeen, Moray e Inverness. En Galicia, a vila de Monterroso atópase ao sur da zona britoniense, na que se encontran Aberdeen, Muras e Inverness. Se Montrose é a anglicanización de Monoroish, é posible que Monterroso sexa a romanización do mesmo topónimo gaélico, malia ter unha forma fonética casi idéntica ao do topónimo Monterroso al Mare no noroeste de Italia. Cremos que ao analizar a toponimia dunha zona é conveniente ter en conta os nomes de lugares próximos que poiden indicar algunha relación entre eles. En Escocia, Montrose, Monoroish, atópase preto da cidade escocesa coñecida como Dundee, a anglicanización do topónimo gaélico orixinal, Dunge, que está a uns 30 km de St. Andrews, onde se encontra a Catedral de St. Andrews noutrora a meirande de Escocia. Donelle é o nome dun lugar do concello de Valdoviño, provincia da Coruña, que tamén se encontra na zona na que se fala o dialecto mindoniense. Está a uns 30 km de Santo André de Teixido, un dos lugares de maior peregrinación de Galicia. Aínda que non teñen unha relevancia especial, os datos vanse amoreando e adquirindo certo sentido. Monoroish, Montrose, Monterroso, Dunge, Donelle, St. Andrews, Sant André. O curioso é que os topónimos de posible orixe britónica que estamos atopando en Galicia só parecen corresponderse con topónimos pictogaélicos de Escocia, non con topónimos de zonas de fala britónica como Gales e Bretaña, e algúns deles pódense considerar puramente gaélicos, como, por exemplo, Inverness, Monoroish, Monterroso, Dunge, Donelle. Pódese deber isto a que a relación entre Galicia, Irlanda e Escocia estivese baseada en lazos máis fortes que os dunha posible relación con Gales, Cornualla e Bretaña. Pódese deber tamén a que os gaeles xa estaban asentados no noroeste peninsular antes da chegada dos romanos. É posible que tras a caída do imperio volvesen ás terras nas que viviran séculos antes e trouxesen con eles grupos de pictos e nórdicos cos que conviviran no norte das illas británicas. Chrissy Bannerman, gaélico falante e pertencente ao National Park Authority do Reino Unido,
di o seguinte sobre a zona escocesa coñecida como Argyll. Os escotos ou gaeles trouxeron de Irlanda a lingua ás nosas costas. Primeiro, contra o ano 500 depois de Cristo, estableceronse en Argyll, a forma anglicanizada de Argael, Oighir nan Gael, que significa o litoral dos gaeles. Os propios escotos chamaron a zona Dalriada en honor á súa terra de orixe, no nordés de Irlanda. Desde o seu reino de Dalriada, os escotos estenderon o seu poder por todo o país que hoxe coñecemos como Escocia, chamado así en recoñecemento dese talentoso pobo, o pobo que nos deixou este valioso legado. Argyll é a forma anglicanizada de Argael ou de Oighir nan Gael, o litoral dos gaeles. Oighir significa litoral. É unha palabra composta formada coas palabras oir, que significa beira, borde, e tir, que significa terra. Oighir Gael significa litoral dos gaeles, literalmente, a zona escocesa que hoxe é coñecida como Argyll. O bispo Moloch foi o santo patrón de Argyll, como queda de manifesto nunha acta constitucional asinada polo duque de Argyll no ano 1544, que di: en honor a Deus omnipotente, á bendita Virxe e a San Moloch, o noso patrón. Isto é particularmente interesante porque Argyll, Argael ou Oighir Gael, o litoral dos gaeles, é a zona desde que se estenderon por Escocia os escotos ou gaeles procedentes de Irlanda. O bispo Moloch era o seu santo patrón. En Galicia, na costa norte do litoral galego, hai dous topónimos que consideramos de especial relevancia: Ortegal e Ortigueira. Ortegal e Oighir Gael teñen formas fonéticas moi semellantes. Ortigueira, unha adaptación posterior do topónimo gaélico, está na comarca de Ortegal, no litoral galego que mira ao norte atlántico, no que quizáis desembarcasen pictos gaeles na súa viaxe de volta, o litoral no que posiblemente construísen un santuario dedicado ao Santo André, onde aínda se conserva a lenda de Teachtung, xa cristianizada como Teixido ou Teigido. Non son demasiadas coincidencias para ser fortuitas? Aínda que todo isto fose froito da nosa imaginación, como poderíamos inventar nós lendas, topónimos e palabras tan parecidas en Irlanda, Escocia e Galicia e transportalas físicamente no tempo e no espazo? Imos rematar este episodio cun dato curioso. O bispo picto-irlandés Moloch, contemporáneo ao bispo Maelach, que asinou as actas do segundo concilio de Braga, deixou un interesante legado, o seu báculo, custodiado desde a súa morte polo sucesor do santo, o xefe do clan Macleay, tamén coñecido como Barón do Báculo. Crese que o gran báculo, ou Bajo el Mor, era o que tiña o bispo Moloch no século VI. O báculo é de pau de espiño albar, xquiach ou esquiach en gaélico e escallo ou esgallo en galego. Hai evidencias de que o báculo de Moloch estivo cuberto con chapa de cobre da que aínda quedan restos. Dise que Moloch construíu máis de 100 mosteiros e tiña centos de igrexas baixo a súa xurisdición. Conservaron o seu báculo ata os nosos días. Moloch, un dos apóstolos dos pictos, tivo que ser un bispo santo moi especial para que unha familia custodiase o seu báculo durante 1500 anos. Moloch, Maelach, Oighir Gael, Ortegal, St. Andrews, St. Andrews, Santo André, Tuneigen, Mintuneigen, Mindunietum, Mondoñedo, Forth, Foth, Tunche, Doneche, Monrois, Monterroso. É posible que esteamos falando de Galicia sen case mencionar os romanos, suevos e godos e que todo teña sentido? En seguintes episodios analizaremos topónimos galegos tan importantes como Betanzos e Compostela. Queremos seguir ofrecendo toda esta información gratis. Colaborade co proxecto, facéndovos socios e axudádenos a darlle continuidade.